Hola, boas noites, que tal? Como estamos na guerra, como está a cousa na guerra? Vou facer unha chamada ao enemigo. Hola, boas noites. Está o coronavirus? Que se poña. Vai a coitar a min o coronavirus este. Vamos, hombre. Hola, é o coronavirus? Mire unha cousiña. Usted podía parar de atacar 2 días? Sí, 2 días na máis. É que necesitamos que pare de atacarnos porque non temos papel higiénico, Estamos cagando por encima das nosas posibilidades. Sí. Sí, necesitamos que pare de atacar 2 días tamén porque non temos cans suficientes para pasear. Eu, por exemplo, non teño can, estou paseando a un veciño, pero protesta, dame patadas. Si, eu igual compro un cocho, e depois de pasealo, pois igual o mato e meto no congelador, para ter algo de comer tamén. Si. E necesitamos que pare de atacar 2 días tamén porque non hai chándals. Claro, porque estamos metidos na casa, entonces, a ver, en pixama, dicen que non estemos en pixama na casa. Vestir tampouco te vas vestir de misa para estar na casa metido. Entonces a xente tira de chándal. Pero, claro, a xente levántase a comer á nevera cada 5 minutos e os chándal xa non sirven. Xa vaise de talla. Entón necesitamos que pare de atacar 2 días para ir comprar chándals. Sí. No, mire, contolle, señor coronavirus, é que realmente necesitamos que pare de atacar 2 días. Solo 2 días, Solo 2 días. Para ir ver a nosos pais e a nosos avós. Sí, porque están solos. E necesitamos velos. 2 días, pois, achuchalos, darlles un bico, unha aperta. Eles nunca piden, pero agora apetece nos darlle. Sí, aos nosos maiores, claro que sí. Necesitamos que pare 2 días para ir a velos, para levarlles aos netos, que podan abrazar aos netos, achuchalos, tocarlles os mofletes aí. Necesitamos que pare de atacar 2 días. 2 días, nada máis, para poder abrazarnos cos nosos seres queridos. Despois xa pode seguir atacando. Porque sabe que lle digo? Que vamos ganar nosotros. Sí, non. Vamos gañar porque aínda que vostede vexa que estamos máis separados que nunca, por primeira vez na historia estamos xuntos. E imos gañar. Vale? Chao.